Continúan ingresados 2 dos 3 mozos que onte foron acoitelados na pelexa que se produciu a media tarde na praza de Barcelos. Un está ingresado en estado grave na unidade de cuidados intensivos do Hospital Montecelo. O outro, que fora trasladado ao Hospital Clínico de Santiago de Compostela, está estable dentro da gravidade. En canto aos agresores, son 4 os arrestados que pasarán a disposición xudicial esta semana. Foron detidos polos axentes na rúa Aduana cando fuxían de Barcelos, levando aínda un coitelo con restos de sangue. Ademais, os investigadores teñen identificado un quinto agresor que agardan deter próximamente. A alarma creada entre a veciñanza, porque, como digo, foi nun horario onde había moita xente presente, onde acababa de chegar unha excursión con nenos e nenos da escola, e é unha praza moi concurrida. Entón, pois tamén lamentar que se xenerase esa alarma social. Dende o Concello explicaron hoxe que a Policía Local foi a primeira en chegar ao punto da pelexa. Aseguran que esta zona estaba a ser especialmente vixiada polos axentes. A Policía Local de Pontevedra nese momento estaba patrullando pola zona porque se trata dun punto que levábamos xa unha temporada pendientes del, vigilando e controlando e, polo tanto, por eso se estaba pasando por ali naquel momento. Esta vixilancia especial comezou a principios de ano, mesmo chegaron a realizarse varias denuncias administrativas por consumo e posesión de drogas. De feito, 2 dos detidos onte xa foron arrestados pola Policía Local o pasado 25 de abril, neste caso por tráfico de marihuana. Primeiro tes que recoller a información para logo planificar os dispositivos. Entonces, actuouse en varias ocasións con denuncias administrativas, recollendo información, e logo planificouse un operativo especial que acabou coa detención destas 2 persoas. Así as cousas, dende a Policía Local consideran que a pelexa de onte, cuxa orixe está a ser investigada pola Policía Nacional, foi un feito illado. Tampouco creen que na cidade existan bandas organizadas. Sí, son grupos de chavales, normalmente, que teñen certa afinidade entre eles e que dan este tipo de problemas, pero non porque teñan unha organización establecida que se dedique a esa actividade. A concelleira de Seguridade Cidadá destacou tamén a coordinación que existe entre as policías local e nacional. Tamén se puxo en valor a colaboración cidadá que onte permitiu localizar agochada nunha xardineira a arma branca que se empregará na agresión. Pola súa banda, dende a Subdelegación do Goberno xa anunciaron que a Policía Nacional despregará un dispositivo especial de vixilancia en Barcelos, intensificando a presenza policial. Así as cousas, Abel Losada insistiu en que Pontevedra é unha cidade segura. Non minimizamos nin minusvaloramos o sucedido onte pola tarde na praza de Barcelos. Polo tanto, o comisario vén de confirmarme que a vista do sucedido onte se vai intensificar a presencia policial e vamos estar en riba da situación.